e benvidos ao noso tutorial para poder acceder ás notas en Centros Nets da EOI de Vigo. O primeiro é cargar a páxina. Unha vez dentro da páxina vamos á etiqueta de Centros Net e marcamos o centro onde temos estudiado todo este curso. Unha vez dentro do noso centro confirmamos aquí que estamos na sección ou central que corresponda. E no campo de usuario nos vale a data de nacemento neste formato, día, mes e ano, ou, se sabemos, o número de expediente. Logo, no seguinte campo, só temos que pór o DNI ou o NIE sen a última letra. No campo contrasinal, se nunca o activaches, segue os pasos que podes ver na pantalla. Se o activaches e non o lembras, segue os pasos que indicamos a continuación. Unha vez dentro da aplicación, dirixímonos na parte superior esquerda a historial e marcamos destrezas avaliacións. E aí xa temos as notas. Están repartidas por destrezas e coa calificación final de apto ou non apto. A partir de aquí, e no plazo determinado, que para os alumnos que aproben na convocatoria ordinaria será do 18 ao 28 de xullo, poderemos acceder á matriculación online para continuar estudios.